Moi boas tardes. Eu quería compartir con vos algo que realmente me fixo unha ilusión terrible, terrible. Estou como un neno, así, feliz. Cal é a razón? Moi sencilla, ademais quero compartila con vos que me fai unha ilusión terrible. Pois sabedes que eu levo moitísimo tempo andando polo país adiante, non? Xa son moitísimos anos, non? Xa un se fixo vello. E me teñen pedido un montón de cousas e eu sempre me gusta botar unha man. Pero fai uns días pasoume algo moi especial. Alguén, me imagino que é responsable do Departamento de Turismo ou Cultura do Concello de Folgoso do Courel, me dixo que quería incluir unhas fotos nun calendario. Bueno, a mí me fixo unha ilusión terrible e dixen, tes todo o que hai aí no muro e se hai que facer algo novo, pois se fai. Porque sempre me ofrezco, non? Lóxicamente, sin interés económico ningún. Pero me dixo, bueno, pois xa arreglamos nós, collemos, miramos e bueno, e fai hoxe pois fun ao apartado de correos e recibo unha preciosidade de calendario no que se incluyen algunhas fotos miñas. E ademais se incluyen conxuntamente con outras xentes. Algúns os coñezo das redes, son xente de moi bo facer. Eu casi me vou parar. Aquí hai fotos de Raquel Castro, Ana Anza, Santiago Vaz, Carlos Rueda, José Gutiérrez, Antonio Cortiñas, Antonio Álvarez, Orlando Álvarez, Marcos Reynoso, María do Carmen Vergara, Guillermo Díaz e un servidor. Bueno, o calendario é precioso. De verdade que o considero como un galardón, porque sabedes que o Courel, eu digo sempre, se Galicia é o paraíso, dentro do paraíso, o Courel é o parque temático. É moi difícil definir o Courel, pero imaginarse o paraíso, bueno, pois un pouquiño máis alá do paraíso sería o Courel. As súas xentes, o seu paisaxe, o seu patrimonio inmaterial é único. E é imperdonable que se algún galego non vai ao Courel. O Courel, digo agora ben, Courel. E vos lo recomendo, hai que ir. Isto é como dicen os portugueses, que hai que ir a Santiago de vivo, porque se non vas de morto, ou como dicimos nós, hai que ir a San Andrés de Teixido de vivo, se non vas de morto. O Courel hai que ir, senón a vida non é vida, falta un cacho. Mira que calendario, que preciosidade. Que preciosidade. O vou guardar como un galardón. Sí, como un galardón. E vendo estas fotos, bueno, agora que non se pode sair, estamos confinados, os pontevedreses a partir de hoxe xa non podemos sair de Pontevedra, entonces un temo riña de sair polo país adiante. O Courel este ano non pudin ir, creo que fun alá a principios de ano, un par de veces, pero a principios do ano pasado, pero teño mono de perderme aí, Sí, teño moito mono. Veremos, porque ademais agora, en certo modo, comprometido con esta xente que eu non coñezo, darlle as grazas, senón o mozo, a moza que se puxo en contacto comigo, bueno, a
Valdés, que aquí pon Lola Castro e tal, pois darlle e agradecerlle a Lola Castro que pensara tamén que o que fai un era para pôr no calendario. Veña, grazas a xente do Courel, grazas a vos tamén por estar aí. Ata despois, cuidarse,